Nos serviu para recuperar varios futbolistas, para que algúns que chegaron ao partido contra a Ourousa moi xustiños pois acumularan máis traballo, non, nestas 2 semanas. Bueno, creo que en términos xerais nos veu ben este parón, non, para chegar mellor a este partido contra o Langreo. Temos a duda de Lamelas. Bueno, en principio non hai máis baixas para este partido. Sí, Estramil vai a estar en dinámica de primeiro equipo daqui a final de tempada, non? Nos parece un futbolista con moito potencial, ademais con unha capacidade moi grande de traballo e de progreso, así que, bueno, decidimos incorporalo e se vai a quedar con nos hasta final de tempada. Bueno, afecta relativamente, non? Eu creo que xa un pouco todo o mundo estamos acostumbrados a este tipo de cambios, non, en este mes de xaneiro. Bueno, afecta por número, iso sí, para certas tareas e para o traballo semanal, pero, bueno, eu creo que xa era algo que como se foi producindo xa casi antes do partido do Arousa, non, ou inmediatamente despois do partido do Arousa, bueno, pois houve tempo suficiente para asimilalo e para, bueno, seguir pensando na competición. O paso do tempo creo que foi unha derrota para aprender, non? É dicir, era o noso debut na categoría. Bueno, creo que o partido está moi condicionado por unha expulsión no primeiro tempo, que estuvemos no partido hasta o final, que o resultado que queda aí é abultado, pero que recordamos perfectamente que os 2 últimos goles chegaron no 91 e no 93, non? Pero, bueno, creo que nos queda, ou temos todos un pouco ese resabor, ese regusto, non, de volver a vernos co Langreo, non, en 11 contra 11, bueno, de aquelas sensacións boas que estábamos tendo durante o partido cando chegou aquela expulsión, pois ser capaces de demostrar que aquel resultado, bueno, foi froito de un momento puntual e dunha acción puntual que marcou moito o partido. Os partidos da segunda volta xa tes a referencia da primeira, non só para coñecer por ese enfrentamento directo, non, sino porque, bueno, como este caso, pois é un rival que ven a 2 puntos, que 2 puntos por debaixo de nós, que se ganamos pois unha distancia de 5 puntos para toda unha volta, non digo que sea definitiva porque se poden recortar, pero son distancias importantes. Bueno, empezan a ter pois un pouco máis de valor, non, certas vitorias se é que se producen, non? Bueno, eu creo que un pouco por esa liña é pola que nos vamos a intentar gañar, non, e meter terra de por medio con un equipo que nos pegou o primeiro pau da tempada, que houve momentos da primeira volta que nos chegou a ter unha boa ventaxa e que chega a Carballo 16 partidos despois daquel por debaixo na clasificación, non? Entonces, bueno, vamos a demostrar por que queremos acabar por encima do Langreo, non? Creo que temos que ser un equipo que creo que con plans de partido diferentes sexamos capaz de impoñer o noso, non? E non é sinxelo porque enfrente é un equipo agresivo, forte defensivamente, moi directo no seu fútbol, que transita ben defensa-ataque, bueno, pero aí é onde temos nós que, con o noso plan, ser capaz de superar a un rival que, repito, ten unhas cualidades marcadas e que traballa moi ben, pero que, bueno, eu creo que son estilos diferentes e somos capaces de impoñer o noso. Sabemos que é un equipo, como decía antes, moi agresivo, sin balón, moi físico, que é capaz de correr, que busca correr rapidamente en canto recupera o balón e que é vertical, que é un equipo moi vertical e que sempre está en todos os partidos, non? Todos os partidos de Liga está competindo hasta o final, ten opcións, capaz de empatar situacións adversas. Bueno, eu creo que un bo equipo desta categoría. Nos creo que en esta liga, cando superamos a rival é porque facemos moitas cousas ben. É difícil, se non facemos moitas cousas ben, superar rivales. Non nos chega, bueno, pois unha nota media, digamos. Temos que ir a unha puntuación moi alta nos mesmos, no noso nivel, e a partir de aí é cando somos un equipo perigoso, non? Si pensamos que sin dar un botón non nos vai a chegar, pois creo que nos confundimos e o equipo tamén o ten claro, non? Eu creo que é riqueza do equipo, non? É dicir, temos unha base moi clara que queremos trasladar a casi todos os partidos ou todos os partidos. Hai partidos nos que o facemos mellor, hai partidos nos que nos costas máis, hai partidos ou momentos dos partidos
no que o que toca moitas veces pois, é recuperar e aproveitar esas transicións que tamén facemos ben, temos xente que transita ben a nivel individual e colectivamente, que é capaz de ir aos espacios, que cando ten bueno, pois eso, espacio para poder correr fai moito dano, non? Entonces seríamos tontos se non o aproveitáramos, non? Intentamos ter unha base moi clara no noso xogo, pero tamén sabemos que se recuperamos saltos, se roubamos e podemos correr, tamén somos un equipo que fai peligro. Pasou unha mala dinámica, como creo que, bueno, todos temos ou tuvemos xa en esta primeira volta, tal vez salvo a Derby, o resto creo que todos tuvemos un mes complicado, non? Ou a veces un pouco máis, a veces un pouco menos, e creo que eles tamén o pasaron fai pouco. Veñen de empatar en Leganés, que iban perdendo, ese partido aplazado. Bueno, volven a salir de visitantes, pois me espero un equipo moi organizado, duro defensivamente, e que espere os nosos errores para podernos correr e facer dano, non? Creo que ese vai ser un Langreo que nos vamos a encontrar seguro, pero que vai a ser moi competitivo, moi físico e moi agresivo, teño claro. Para comenzar a segunda volta, para sumar outra vez de 3 na casa, para conseguir 28 puntos. Bueno, creo que ten moitos alicientes, non? O partido, sobre todo, bueno, se vamos comparando que é algo que se suele facer, non? Da puntuación que facías na primeira volta e na segunda, temos moitísimo que ganar, non? Porque recordamos que nos empezamos a primeira volta con 5 partidos sin ganar, así que se ganamos o primeiro, bueno, pues vamos a intentar mellorar, non? O que fixemos na primeira volta neses mesmos partidos. O primeiro paso é onde perdemos, en Langreo, pois ser capaces de ganarles aquí.